Durante el fin de semana del 5 y 6 de setembro de 1998, el grupo de montaña de Tapia desplazouse hacia a nosa Asturias máis oriental e a comunidade vecía de Cantabria, para hacer dúas rutas polos míticos e famosos picos de Europa. El primeiro dos días, ou seña, el sábado 5, fixemos a ruta titulada Poncebos, Bulnes, Poncebos, toda ela polo asturiano concello de Cabrales. Logo dun largo viaxe por carretera, a eso das 12 del mediodía, os 36 componentes del grupo chegamos a Poncebos e preparamos as nosas mochilas para subir hasta el pobo de Bulnes. Cruzamos por debaixo del túnel onde os habitantes de Bulnes almacenan as súas compras para logo subilas a lombo de burros ou cabalerías, único medio de transporte por agora. E dende aquí, hacia el sur e entre montañas, divisamos a silueta dun famoso monte, el Pico Urriello, máis conocido como Naranjo de Bulnes. Deixamos a carretera asfaltada e por un estreto camín cruzamos as aguas averdosadas e esmeraldas del río Cares, pola ponte medieval de La Jaya, que parece ser que é citada xa en algúas crónicas del tempo de Felipe II. Empezamos a nosa andadura por el canal del Texo, por un camín excavado polo estreto vale que fixo ao longo de miles de anos a riega del Texo, tamén chamado Río de Bulnes. Al empezar andamos levando a riega pola esquerda, pero al pouco pasamos pola outra beira por medio dunha ponte de madeira, e a puente del Jardo, e a partir de agora vamos levar sempre el Texo pola nosa dereta hasta chegar ás inmediacións de Bulnes. As nosas costas queda el pobo cabraliego de Camarmeña. El zoom da nosa cámara enséñanos a perfeuta simbiosis entre el pobo e a naturaleza que lo arrodia. Pouco a pouco el camín empeza a empinarse para arriba e vai fendo moitas voltas, con lo que consigue ir ganando altura. Al empezo, el camín vai tallado por cerca del río, pero logo colle para arriba deixando el río que sona en baixo, perdéndolo pouco a pouco de vista. Cada pouco hai que fer pequenas paradas e seguir logo por la riega e el camín que están excavados entre os contrafortes de Peñamaín, que temos a nosa esquerda, e el murallón da Muesa, que temos a nosa dereta. Nun dos pequenos tramos en baixada, tuvemos que fer unha parada para deixalle pasar a unha rabañada de ovellas que baixan al cuidado de dous pastores e un can, dentro dos pastizales de Bulnes. As ovellas teinnos medo e van empuxándose subindo pola dareira, presionadas polos ladridos del can e os xuramentos dun dos pastores. Thank you.
Logo da pequena parada para deixalle pasar as ovellas, volvemos de novo ao camín. Vamos por un espacio de contrastes difícil de contar con palabras. Os verdes diferentes dos árboles e hierbas, os grises das calizas, el nítido azul dun cielo sin nubres e os diferentes colores das nosas roupas e mochilas. Sol, camín para arriba, calor e sudor, pequenas paradas para descansar e repoñer líquidos, paradas que aproveitamos tamén para contemplar os diferentes paisaxes. Estamos nos picos de Europa, parte excepcional e preciosa da Cordillera Cantábrica, unha cordillera que vai dende Galicia hasta o País Vasco, sirvindo de divisoria entre as aguas atlánticas e cantábricas. Dominan as verticales, un relieve escarpado que non ten igual en toda España. Vamos andando por unha senda feita nunha fonda tallada que corta a mitad setentrional del macizo central dos picos de Europa. Primeiro, el sol chisganos cos seus rayos fendo relumos por entre as pedras e logo el cámara escóndese detrás dos penedos calizos para sorprender al grupo en plena ascensión. En todo paisaxe que se precie polo guapo e especial, sempre hai cousas que desentonan. Aquí e agora un tendido que leva a electricidade hasta as casas de Bulnes. Vamos por un desfiladeiro ou garganta e el río que baixa dende máis para arriba de Bulnes leva as súas aguas alcares e sona moi para baixo, moi fondo. Pedra solta e sendeiro estreto que non deixa ir apareados aos caminantes. Verdes, grises, azules, pedra e cielo. E el zoom da nosa cámara achéganos ás casas de Bulnes. Son as que se atopan nel alto dun tombo, vixilando el paso estreto. Son as del barrio del Castillo. Cerca das 2 da tarde chegamos á zona conocida como Colines, onde se atopan o Afonte e o Aponte, que tamén levan el nome de Colines. As 2, máis ou menos, entramos nel outro barrio de Bulnes, nel barrio de la Villa. Bulnes está enclavado na alta montaña, é a única localidade situada nel interior del macizo central dos picos de Europa. Aquí, nel barrio de la Villa, está a igrexa parroquial de San Martín, aunque na devoción das xentes ten a primicia a Virxen das Neves. A igrexa é unha construción de estilo románico popular e con pinta moi rústica, al igual que o resto das construcións del pobo, que son de pequenas dimensións e sin concesións estéticas, todas feitas con aparello irregular e poucas ventás ou vanos, preparadas para afrontar as copiosas nevadas que nel inverno deixan moitas veces aislado el pobo. E el numeroso grupo, entremezclado cos outros montañeiros, foi entrando en pequenos peteiros e buscando sitio na terraza dunha taberna para poñernos a xantar. Na entrada del pobo hai un cartel que dice: Bulnes, pobo amigo de los montañeros, posto por estos en agradecemento á tradicional axuda que durante xeneracións ofreceron os vecíos aos que se adentran entre as peñas dos Urrieles. Thank you.
Logo da Xanta, subimos máis para arriba de Bulnes, col ánimo de poder admirar dende máis cerca el pico Riello ou Naranjo de Bulnes, que nos enseña a cámara con seus 2.519 metros de altura. Todo un mito del alpinismo que presenta a súa difícil e famosa cara oeste de paredes verticales de máis de 600 metros de caída, escalado por primeira vez en 1904 por don Pedro Pidal y Bernaldo de Quirós, marqués de Villaviciosa, y por Gregorio Pérez con el alcuño del Cainejo. É tempo de relaxación e de búsqueda dos preciosos recantos que ten por todos os laos este precioso pobre situado a 650 metros de altura. Setas, pan de colobra que se asentan nun bello tocón de árbol, distribuíndose en diferentes alturas como si dúa escaleira de gnomos ou trasnos se tratase. E ás 4 da tarde, e despós de recoller agua fresquía e encher as cantimploras baleiras, logo de descansar, tomar el sol e intercambiar impresións sobre lo divino e lo humano, preparámonos para volver al camín e regresar a Poncebos. Antes da volta, subimos hasta l'outro barrio de Bulnes, un camín entre casas e paredes de pedra levanos hacia el castillo. Mientras nos encaminamos hacia él, vamos contemplando diferentes maravillas naturales que se atopan en el pueblo habitado que está situado a más altura de toda Asturias. Destaca a presencia de las bruites y de las chovas o grallas, pájaros muy parecidos a los corvos. Abundan mucho las nogueiras y los burros, cheira en determinadas zonas a ovellas y a cabras. Y por enriba de todo, hay que destacar la amabilidad de estas gentes que viven aquí, tan incomprendidas y tan aisladas. El barrio del castillo dispone de un caseirío parecido al de la villa, aunque parece que hay más casas abandonadas. Cais que nos saludan, cabalos y burros por donde quieran, los principales medios de transporte con las albardas y los ganchos preparados. Preciosos recantos onde a pedra ven das casas, das montañas, das ermitas ou del reló de sol destaca por enriba de outros materiales. Recantos adornaos, recantos onde Bolita descansa e toma el sol a la beira da brisa. E logo de ver todo aquelo, temos que empezar a hacer o abaixada a bondo pendente por un carreiro que nos leva hasta el río de Bulnes. El camín que vence a altura a base de voltas e revoltas. Fémoslo sin presa. Podemos incluso hasta ver libar a oa bella el néctar dúa flor. E sin presa, chegamos hasta el río, que baixa suavemente nesta zona xa, e aproveitamos as súas frías aguas para refrescarnos un pouco. Volvemos a atar en colines. Desta vez cruzamos pola súa ponte e al outro lado fixemos súa parada para agruparnos e descansar un bocadín, nunha calma que ben sei que se romperá nuns meses. Porque aquí, en Colines, é onde se cunta que salirá el túnel
por el que subirá el polémico funicular. Y a calma que sentimos agora, pensei que se romperá cando apareza a boca del túnel que afuraca a máquina chamada Xana. Bulnes romperá el seu aislamento secular, conectando con Poncebos por un moderno tren de cremallera, pero tamén traerá multitud de turistas e perderá a súa tranquilidade ancestral. Parece como se os andaríos tuveran pensando en daqué parecido. Sentaos, de pé ou deitaos tomando el sol e disfrutando da paz deste lugar perdido nas montañas da nosa Asturias. E despois del descanso, volta pal camín, a baixar lo que antes habíamos subido, a entrar en fileira pola senda que baixa pol desfiladeiro, cruzando grises de caliza pintaos cos verdes das ervas ou dos árboles que medran en cualquier greta, nun milagro que a nosa naturaleza nos regala por onde quera. A cámara descubre os rostros e os xestos dos andaríos que baixan contentos e cansaos nunha mistura difícil de explicar agora. El sol sigue relumando nel cielo, pero a medida que baixamos, os contrafortes del murallón da Muesa tápanlo e a solombra suave e fresca inunda a canal del Teixo. Escaleiras de pedra caliza, fortes zigzag, que agora hacemos baixando para salvar os grandes desniveles nesta senda tallada na roca, bordeando o abismo e ofrecéndonos todo seguido panoramas espléndidos. Tento, cuidado, vixilar ben onde se pisa, atención permanente para non pisar en falso ou para non enzaraballar os pés e caer pol desfiladeiro abaixo. Estamos andando pol medio dun territorio moi pouco poblado, pero admirado e visitado polos amantes da naturaleza. É unha zona das que se chama de repulsión humana, e tal e como pasa noutras zonas altas, é unha zona pa ocupala nel brao, colgado que ven das terras baixas. Estamos na garganta de Bulnes, formidable entalladura, afluente del Cares que morde cuase a mitad setentrional del macizo dos picos de Europa. Espectaculares imágenes nas que se pode ver al grupo baixar polas revoltas que vai construindo o camín para vencer as zonas de moita pendente e achegarse pouco a pouco al río. E agora, delantre noso, el Zun volve a traernos hasta nosotros el poblo de Camarmeña, parou nun alto, como escalando pola ladeira que pecha Poncebos pol norte. El sol que xoga a luces e solombras cos picos de Europa e mi vida del Moure e José Luis da Perulleira que inda ten tempo a xogar col carretillo e gastar algúa coutra broma, mentre el resto del grupo descansa sentándose nos duros asentos de pedra. Volvemos de novo a cruzar a ponte de madera, a ponte del Jardo del Xardo, por debaixo da que pasa agora bulicego e revoltoso el Bulnes, saltando e ruxindo por entre as pedras que foi arrastrando col tempo. Estamos rematando unha preciosa ruta polos míticos picos de Europa, nel corazón de Cabrales.